un salto e nos acentramos directamente xa na universidade. Chegas á universidade a principios dos 60? Sí, a principios dos 60. Ou sea, estaba cocéndose, había efervescencias que logo estouparían nos 70 ou ainda... Ainda non, ainda era unha universidade moi amorfa, onde non había prácticamente nada. É dicir, o único que había era un pequeno grupiño galeguista, un pequeno grupiño do Partido Comunista, moi pequeniño, é dicir, Vicente Álvarez Areces, o que era presidente de Asturias, e algúns máis, pero é dicir, os comunistas eran quizáis 10 ou 12, e nós, pois, outros tantos, 12, 15, un pequeno grupiño cristiano moi vinculado, pois, a aqueles movimentos eclesiásticos progresistas, e o resto, xogar as cartas, e os bailes. Ti máis ves, chegas á universidade nunha etapa de tránsito daqueles anos 50 que conta Franco Grande ou que conta ahora Ferrín na súa interpretación, non? De 90 do silencio e o 68, non? Sí, claro, xusto aí no medio. Esa é a miña época, sí. O que pasa é que cando eu cheguei as cousas eran ainda tan distintas que, por exemplo, os rapaces galeguistas, Ferrín, bueno, antes tamén Franco Grande, Arcadio, eu mesmo, é dicir, presentábamos os premios de poesía do SEU, que era o sindicato oficial, e dices, ti, bueno, hoxe eso non se lle ocurriría a ningún estudiante tal colaborar, ainda que fora daquela maneira pasiva, non? Co SEU, presentábamos aqueles premios, a que non había nada, absolutamente nada. O primeiro acto, así, que eu recorde de protesta foi unha cousa bastante pintoresca, é dicir, López Rodó inventar aquilo dos polos de desarrollo, e curiosamente toda a prensa galega se puxo en pé de guerra porque o polo de desarrollo de Galicia estaba en Valladolid. Entonces, home, sonaba así a raro, non? De que o polo de desarrollo de Galicia estuvera en Valladolid. Entonces hubo así, por parte da prensa da época, bastante crítica con aquilo, non? E entonces ganáramos o premio de poesía, que se chamaban as festas minervales, que convocaba o SEU, ganáramos Arcadio López Casanova, Salvador García Bodaño e eu, non? E entonces desplazouse unha delegación de estudiantes de Madrid, estudiantes galeguistas de Madrid, para pedirnos que boicoteáramos o acto, non? Bueno, entonces houve varias protestas. Antón Patiño, por exemplo, pedía pecharse na catedral e tocar as campás a rebato. Cada un tiña unha proposta. Ao final acordamos que antes de ler os poemas decíamos algo ali, cada un dos premiados, non? E fomos falar con don Ramón Otero Pedrallo, que era o manteñedor, para dicirlle que ele tiña que tamén dicir algo contra o polo de desarrollo. E entonces chegamos ali, o primeiro foi Arcadio López Casanova, que curiosamente, sendo tan tímido, era moi frío, moi botado para diante en situacións así, porque claro, presidía o capitán xeneral, non? Estaba o almirante, estaba o alcalde de Santiago, non? E entonces, claro, decir, facer unha protesta diante de toda aquela xente daba un pouco de medo. E entonces o primeiro foi Arcadio. Claro, creouse unha situación de desconcerto. Bueno, gracias a que estaba o almirante e o capitán xeneral, senón o alcalde xa se levantou para marchar dali, porque Arcadio fixo unha protesta, dixo, bueno, é o nome dos estudiantes, quero protestar. Aquilo naquela época era rarísimo, non? E entón, cando lle tocou o turno a Bodaño, a tensión xa era terrible, porque claro, era xa o segundo discurso, e eu dixo, bueno, pois ainda falto eu. Entonces, cada vez era peor, non? Porque eles estaban cada vez máis alporizados, non? Tanto que eu estaba moi pendiente, dime conta que o capitán xeneral era un tipo moi sereno, non me acordo quen era, porque el, bueno, vese que estaba disgustado, pero encaixaba ben, e gracias a él, ali non houbo, pero eu creo que o lógico é que se levantara e que nos pegaran unhas bofetadas. E logo subiu don Ramón. Entonces don Ramón empezou un discurso que os deixou estarrecidos a todos. Dice, bueno, dignísimas autoridades, perdonen, pero ustedes hoxe aquí non son ninguén, non mandan nada, non representan nada. E eu dixo, bueno, don Ramón Toledo, porque e dixo, ante a beleza da raíña. E despois combinaba eso moi hábilmente, é dicir, facía unha cousa que parecía que iba a estoupar e logo, bueno, moi hábilmente. Entonces, por exemplo, un momento dice, porque se en algún momento
os estudiantes de Compostela se levantaron contra o francés invasor, tamén están dispostos a deslevantarse unha vez máis contra as arbitrariedades de poñer o polo en Valladolid. O polo, é como a Coca-Cola. Bueno, pois, ainda hai pouco ordenando así o arquivo, teño a reseña enorme do acto publicada no Croé, e desto non se conta absolutamente nada. O mantenedor fixo unha exaltación da beleza da raíña, pero non se di nada do... Ali en Santiago vas a coñecer outra persoa que marcará tanto a túa vida como Galicia, non? A partir do mediado do século, Ramón Piñeiro, non? Sí. Como entras en contacto? Pois entrei por Arcadio López Casanova. Arcadio López Casanova conocíno por pura casualidade, porque un día cando eu estaba na tertulia de Risco chegou unha boneira, que eu non sabía quen era, naturalmente, presentou un Antón Tobar, e, bueno, falando así nun bar, díxome: ti conoces a Arcadio López Casanova? Eu dixo: bueno, debe ser un poeta importante que non coñezo. E dixo: pois ten a tua edad e ten un libro prohibido pola censura. Eso xa me picou na curiosidade. E cando me fui a examinar do preuniversitario a Santiago, dixeronme que había un libreiro que vendía libros clandestinos, e fun ali a comprar. Por certo, cando lle dixen ambiguamente que andaba buscando libros así, non me atrevía, puxome diante dun panel de literatura pornográfica. E recordo que dicía el verso robado, non sei que. E dixenlle que non, entón xa me levou a outra sección, e ali descubrín un tesouro, pois os libros aqueles de Rodo Ibérico sobre Franco, a Guerra Civil de Hugh Thomas e todo. E había o libro de Arcadio, comprei, non? E poucos días despois, cando empezou o curso, eu coincidín na facultade, chovía moito, e reconocino pola foto que viña no libro. Entón, el, bueno, invitoume a baixar con el sin conocernos de nada, pero, bueno, éramos poucos, de 2000 e pico estudiantes daquela en Santiago, e dixome: se vas para baixo, tápote. Entonces tapoume co paraguas, e no trayecto ese desde a facultade ao Derbi, xa nos fixemos amigos, empezamos a falar, e preguntei: ti eres Arcadio López Casanova? Quedou feliz, porque era a primeira vez que o coñecía. Entonces aquela tarde invitoume a unha reunión de estudiantes galeguistas ali ao lado da iglesia do Pilar. Eli coñecín a Bodaño, a, bueno, Beiras, todos estes que despois chegaron a ser así coñecidos casi todos, non? E Arcadio, 2 ou 3 días despois, levoume a coñecer a Piñeiro, a súa casa. O sea, que foi a través deste núcleo que tiñan xa contacto con el, non? E a min, desde o primeiro momento, pois, deslumbroume, quedei asombrado, vamos, da enorme talento daquel home, non? É dicir, e de seguida sintonizamos moi ben, non? Ti eres unha persoa así moi de amistades persoais, non? Incluso con xente un pouco maior. Sí, eso é curioso. Fresco, Piñeiro. Sí. Os meus amigos sempre foron maiores que a mí. Maiores que a ti. Sí. Como estamos no Valmiñón e estamos aquí, Torrente tamén, non? Como vives estes veráns sin el, non? Este verán. Este verán, sí. este verán. Home, pois, a Bayona, sin Torrente. Sí, pois mira, non volvín ali a Monterrey, bueno, fun un día porque nos invitou Carlos a cenar así un pouco como recordo de Torrente, pero home, aquilo estaba tan directamente ligado a él, non? A pasar ali as mañás charlando, que por outra parte era como estamos ahora aquí falando, decir, bueno, falábamos de todo o que se nos ocurría, non? Logo, polas tardes, a veces eu iba a casa e facíamos a tertulia ali, ou ele viña a miña casa a cear, que lle encantaba, non? Ele era moi bo con tertulio, porque sabía escoitar moi ben e sabía contar moi ben. Entonces, que a él, se lle contaban, ele escoitaba moito. É dicir, non era como Don Ramón, como dicía antes, que só falaba. Mira. Quen eran os asiduos da tertulia? Pois fundamentalmente éramos el, Miguel Viqueira, que daqui de Ramallo Salleu, éramos os 3. Logo, según os fillos que estiveran aquí, pois algúns eran máis dados a ir a tertulia, por exemplo, Pala, Marisa, do primeiro matrimonio, gustaballe moito ir, e dos pequenos, pois a Luís, que traballa... Álvaro menos, porque Álvaro viña pouco. O máis asido era José, non? Era o que iba máis veces, non? Bueno, Fernanda prácticamente iba tamén todos os días, pero era moi grata a tertulia, sobre todo era moi informal, non? Rematou esa tertulia probablemente. Sí, é moi difícil, porque Miguel Viqueira dicía: "Mame, por que non seguimos os dous?" Dice: "Sí, pero un contra outro, verdad? Sí, claro, unha tertulia de dous." Sí, no, sobre todo que como aquelo naceu alrededor de Torrente, é difícil resucitar unha cousa así, prácticamente imposible. Alguén considera a Casares o continuador de Piñeiro? Te consideras, en alguna forma, que participas do espírito de Piñeiro que intentou difundir?
No, mira, a figura de Piñeiro é irrepetible, no sentido de que Piñeiro era un home que tiña unha vocación que eu non teño. Vamos, non sei se a tiña, probablemente non a tiña e exerceuna, que era a vocación política. El que sempre tive a impresión de que a política o aburría, que era o que gustaba da filosofía, en realidad. Pero por circunstancias, bueno, históricas e personal, viuse obligado a facer política, non? Entón, bueno, pois, el facía política que a intención de influir para que as cousas foran nunha dirección que el consideraba que debía ser a máis adecuada, e claro, a influencia que tuvo Piñeiro neste sentido foi enorme, extraordinaria, non? Eu, claro, dime, cando por ao principio pensei, como ele sempre falaba en plural, fomos ver a tal, estivemos en Alemania, eu dicía que hai unha organización detrás tremendo, e un día dime conta, pero isto é unha coña, isto é unha persona tal, bueno, pois despois sí, que axuda de Paco del Riego, Xaime Isla, pouco máis, non? Fundamentalmente era a personalidade del que era un home, claro, moi ben relacionado no mundo da oposición clandestina, moi ben considerado, sobre todo polos catalás e polos vascos. Curiosamente que el non era moi nacionalista, entendíase moi ben cos vascos e cos cataláns, por razóns persoais, non? É dicir, o nacionalismo vasco nunca lle fixo demasiada gracia. El era federalista, é dicir, el decía ademais que a palabra nacionalismo debía ser reservar exclusivamente para os independentistas, non? Decía, clarificaría moito máis todo, e entonces dice, porque claro, moitas veces hai personas que se definen como nacionalistas e dices, bueno, que quererá decir? Quere decir que é partidario dun Estado independente ou simplemente é un federalista? Que existe unha nación. Claro, entonces ele iso aí dicía, eu prefiro ser claro, é dicir, non son independentista, é dicir, se me queren chamar nacionalista, bueno, a mí dame igual, é dicir, eu que quero decir é que eu son un federalista, non? Que foi o que defendeu sempre, non? Ahora, é difícil nin imitalo, nin sustituílo, eu tampouco me propuxen tampouco eso porque nunca tuve esa vocación. Pero na concepción ideolóxica sí que participas moito. Eso sí, eu síntome moi identificado con el, non? É dicir, tanto no nivel personal como no ideolóxico, non? En ese sentido, sí. De todas formas, por la política tamén pasache, non? Sí, por culpa del, porque foi el o que me convenceu. A proposta de legalizar os partidos, non? Claro, é dicir, que por esas eran cousas que pensaba ele, non se me ocurría pensar neso, nin creía nesas cousas, non? É dicir, e claro, cando el me dixo que, bueno, que os partidos que facían aquela proposta, entonces el concebiu aquela idea, que estaba, porque claro, que el cando che explicaba as cousas tiñas tan maduradas, tan pensadas, dicía, mira, vai haber ora o primeiro Parlamento galego e non vai haber prácticamente galeguistas no Parlamento, isto non pode ser, hai que buscar unha fórmula, entonces, bueno, como temos ofertas, hai que considerar isto e tal, e eu entrei naquelo porque el mo pediu, non? E entonces, bueno, claro, dediqueime, que foi, por outra parte, unha experiencia moi positiva para min, aprendín moito, teño desde entonces unha idea dos políticos moito máis positiva que ten a maior parte da xente. Tes unha boa experiencia. Moi boa experiencia, é dicir, eu ali o que vin que a xente traballaba moito, non? E que a xente era honesta, é dicir, eso realmente... E logo outra cousa moi agradable é que a pesar das diferencias a xente era amiga. Sí. Creo que o segundo Parlamento xa non foi tan... Quizás a mellor era a primeira vez que... Todo o mundo estaba desexoso de que as cousas funcionaran ben. Por lo tanto, eu teño un recordo moi agradable. Desde entonces teño unha opinión bastante positiva do que a xente que se dedica a política. Sin embargo, a comezos do novo século e todo eso, o cerne, o sustancial do pensamento de Piñeiro, o que se deu en chamar piñeirismo, fracasou, non? Eu creo que non, é dicir, eu creo que tuvo un éxito enorme, non? É dicir, ti pensa en varias cousas, é dicir, en primeiro lugar, é dicir, el é un home que cando se recompón o Partido Galeguista aquí no interior, é dicir, a xente olvida que en xeral eran moi pouquiños, eran 20 persoas, non eran máis, porque en primeiro lugar moitos tuveran que ir ao exilio, outros morreran, e ali a inmensa maior parte da xente do partido quixo dedicarse a súa vida privada porque era moi difícil, eran funcionarios, pais de familia. Entonces decían, bueno, que vou facer? Xogar a vida dos meus fillos, a carreira, o futuro da miña familia, non podo, é dicir, moralmente son incapaz de entregarme eso. E entonces, claro, mentras hubo unha alternativa, que era unha de dúas, ou a reconstrucción da República, que era o proxecto dos americanos, ou a reconstrucción da monarquía democrática a través de Don Juan,
votando a Franco, os galeguistas estuveron neso, dicen, bueno, hai un horizonte, hai unha perspectiva, os americanos apoian a restauración da República e os ingleses apoian a restauración da democracia en forma de monarquía parlamentaria. Hasta finais dos 40? Hasta os 40 e tantos, é dicir, hasta que os americanos cambian de... No, despois da guerra, é dicir, 46, 47 xa empezan eles a desentenderse da restauración republicana, non? E entonces, bueno, aí hai un horizonte, hai un proxecto, bueno, restaurar a República, e hai posibilidades porque hai apoio internacional. Pero desde o momento en que Franco pacta con Don Juan e os americanos pactan con Franco, a oposición queda absolutamente descabezada. Cada un inventa a súa propia aventura, os comunistas inventan aquilo da invasión guerrilleira, pero claro, os galeguistas, os cataláns, quedan sin nada, non? Entonces, bueno, pues meter a Castelao no goberno, no exilio, para que Galicia teña presencia, non? Entonces todo isto era labor moi personal dele, daquel pequeno grupiño, pois Gómez Román, Otero, moi pouca xente, non? Eles manteñen a presencia e despois, claro, dice, bueno, aquí hai moito galeguista que estaría disposto a colaborar en algo que non fora ilegal, que non se xogara nada. Dice, pois fundemos algo que sea legal e que nos permita agrupar os galeguistas, que foi Galaxia. E iso foi, é dicir, a idea del. Nese sentido, eu creo que o que el se planteou, no fondo, cumpliuse bastante ben. Pero dilo referido a toda a resistencia cultural dos 50 e 60, sí. e 60, non? Eu referíame máis ben xa cando camiamos hacia a transición, a idea esta de que el tiña de galeguizar os partidos, que non se produce. Vamos a ver, el, sí, pero fíjate, esa idea foi despois de outra, é dicir, a primeira idea dele era, bueno, en Europa, bueno, mellor dito, cando España recupere a democracia, que el vinculaba máis ou menos a morte de Franco, non? Que vai pasar? Pois que aquí se vai a reproducir a vida política de Europa. E que hai en Europa? Pois un partido socialista, un partido democrático cristiano, un partido comunista. Pois nós temos que conseguir que antes de que os partidos españoles veñan a Galicia, estas forzas estén funcionando aquí. Entonces el dedícase durante anos a fomentar a aparición destes partidos. Dice, bueno, o Partido Comunista xa hai, que era máis ou menos o que era o PEGA, non? Eso xa vai polo seu cauce, por outra parte ele era moi anticomunista, non? Sí. Despois, o Partido Socialdemócrata pode axudar a crealo, e o Partido Demócrata Cristiano tamén. Que, bueno, entonces eles intentou, non? Levounos a Alemania, puxos en contacto coa socialdemocracia alemana, levounos a Italia co senador Vittorelli, que os presentou, todo isto, bueno, pero eso fracasou. Pero xa non fracasou por el, fracasou porque se equivocaron por as razóns que foran. Claro, dicir, foi un fracaso, dicir, o Partido Socialista galego foi un fracaso, a Democracia Cristiana de Iacouto tamén. Porque ademais eso foi vinculado a desaparición da Democracia Cristiana en todas partes, non? O pobre Rui Jiménez, que todo o que fixera contra Franco, e presentou as eleccións e perdeu estrepitosamente, ni sequera saliu el diputado, non? Entonces, en ese sentido, cando Piñeiro dice, bueno, non se puderon crear unhas forzas propias, nin partido socialista, nin un partido demócrata cristiano, o único que queda é que os partidos estatales asuman o galeguismo, non? Sí. O sea, que ese foi o último intento del por facer algo, non? Falamos de Galaxia, 50 anos, non? Sí. 50 anos publicando o libro e agora dirixindo tía editorial. E outra cousa que moitas veces non se esquece ou falase menos, Grial. A importancia de Grial é grande, é moi grande, non? Sí. Especialmente porque unha revista de pensamento que na cal nos formamos moitos durante moitos anos, non? Sí. Non se fala moito de Grial, non? Falase máis de Galaxia, claro, pero ten máis proxección, quizá. Lógico, Grial pois é máis minoritario, é unha revista para xente xa de un certo nivel cultural, non? É unha revista que ten moito prestixio, por exemplo, en universidades estranxeiras, dizer, prácticamente en Estados Unidos é rara unha universidade importante que non este suscrita a Grial, non? Para nós forma parte dentro de Galaxia de un proxecto, non? É dicir que, bueno, pois ter unha revista de prestixio que lle dé a cultura galega tamén, bueno, pois o que toda a cultura ten que ter, algunha publicación desas características, non?
En ese sentido, bueno, pues un proxecto que nos costa moito dinero porque é absolutamente ruinoso desde o punto de vista económico. Pero Galaxia, claro, como non ten... Claro, como nós non temos necesidade de ganar cartos máis que para seguir publicando libros, pues podemos manter Grial e outros proxectos que non son rentables, non? Carlos, e unha editorial co prestigio e recoñecimento da cidade de Galicia, incluso a nivel de Estado, como encaixa un golpe como pudo ser o informe da Academia da Historia, non? Donde se valoraban os textos no sentido de vos mapas, vos gráficos, vos introducións, vos unidades didácticas, pero despois, incluso o tono dunha editorial que tiene gran predicamento allí, a forma de falar das cousas, é injusto, non? Sí, foi injusto e foi, bueno, decir, era un puro disparate, que non tiña ni pés nin cabeza, acusarnos de facer unha... Se comparaba unha unidade didáctica con un temario. Sí, pero non tiña, era unha barbaridade. Bueno, que a xente non sabe que aí hubo problemas de tipo personal de baixo, decir que a persoa que fixo o informe aquí é unha persoa que tiña, bueno, serias diferencias con Galaxia desde hai moitos anos. Esa parte do informe a elaborou alguén de aquí? Claro, é dicir, desde Madrid, xa te podes imaginar, bueno, pois que van a enterarse de como está a Galaxia. Alguén de aquí mandou algo. Alguén vinculado á Academia de Historia desde aquí foi o que fixo o informe. Pois eso non era conocido. É que esas cousas son delicadas. Sí, son delicadas, pero está ben. Home, sin embargo, por exemplo, Omnium, creo que é un grupo catalán, que un membro da Academia da Historia catalán fixera o análisis dos libros de Cataluña, non? E cando todos fomos, pois, con moita ganas a ver o que dicía o informe, quedamos completamente defraudados, non? Porque se facían afirmacións e non aparecían os datos comparativos reais onde poder cimentar esas afirmacións. Sí, era puramente gratuito, e máis eu creo que é feito, independentemente destas cuestións que poden explicar, non? Eu creo que é feito pois con unha falta absoluta de sentido común, de información. Eu creo que de xente que non sabe nin o que son as programacións dos cursos, nada, absolutamente nada, un puro disparate, non? Ben, claro, queda tan pouco tempo porque hai cousas que con Carlos que bueno, que por exemplo, e é un pouco polémico, pero quero comentarche. Eu estuve en unha ciclo de conferencias que chamaba O Mundo desde aquí, que fixera o IGADI, donde estuvera Saramago e outra serie de xente, donde Carlos, Ramoné, etc., donde Carlos fixera unha intervención donde unha parte a mí me desconcertou, Carlos. Creín entender como que a democracia era algo que podría darse só en países con un nivel cultural determinado e un nivel económico determinado, non? Eu non sei se é que eu entendí mal, pero en aquel momento sí que me desconcertou esa perspectiva. Home, eu creo que, vamos a ver, decir, ti colles, por exemplo, un país como Rusia, non? Donde eu estive agora moi recentemente, non? E entonces decíame en Kaliningrado, decíame un profesor, decía, pero ustedes por que falan tanto da liberdade? Decíame, un profesor ademais demócrata e tal. E entonces eu dicía, home, porque a liberdade en primeiro lugar é o caldo de cultivo necesario para que non se cometan errores como os que cometeron vostedes. E entonces, despois falando desto cos meus amigos do tren, eu dicía, bueno, claro, en realidad ti falas con un campesino ruso, e cal é a liberdade para el coller pola dereita ou coller pola esquerda nun camiño, é dicir, non se lle plantea outro problema, non? Lamentablemente, non? Ou que falaba de Yacuría, ou que asesinaron en tal. Dicía que o concepto de democracia e liberdade nun país pobre, é dicir, xente ten a necesidade de comer, ten a necesidade de ter unha terra, loita pola terra, loita por cousas moi concretas, pero non lle podes falar de abstraccións como son a democracia e a liberdade. O mellor exércena, bueno, pois nunha asamblea, discuten, votan e tal, pero o concepto de democracia parlamentaria para unha persona que non ten un nivel económico e tal, quedalle moi lonxe, non? E ademais a experiencia díceche que en realidade non funcionan a partir dun nivel de desarrollo empezan a funcionar. E fora, por baixo dai, se non tes unha clase media que sustente eses valores, diríamos que son os valores da ilustración e tal, é difícil, non? É difícil que funcione, non? É dicir, eu sei que isto é moi discutible, non? Pero falache do tren. É unha viaxe maravillosa, non? Sí, moi bonita, sí. Desde Lisboa, non? Desde San Petersburgo. Lisboa, San Petersburgo. Bueno, Tico Tren tes unha relación especial. Sí, especial. Non somos testigos, casi. Sí. Fomos a San Petersburgo, logo viñemos hasta
Moscú, Minsk, Varsovia e acabamos en Berlín. E que podes contar un pouco da viaxe así que se... Do tren, Debeu ser placentera. pois imagínate, mes e medio, foi moi interesante, sobre todo para min, é dicir, vamos, independentemente de todas as anécdotas que se podan contar, que son máis ou menos divertidas e interesantes, houbo dúas cousas que aprendín e que me gustaron moito. Unha delas, que Europa non é o que nos imaginamos, é dicir, eu cando vin que Europa somos 44 países, 90 e tantas linguas e 6 alfabetos, claro, é dicir, ti estás pensando na Europa de Alemania, Francia, Italia, non, 44 países, 90 e tantas linguas e 6 alfabetos, non? Eso para min foi como un gran descobrimento, porque aínda que ti estás nunha minoría, non ves que Europa como un conxunto, un mosaico de minorías, non? Quedan moitísimas cousas. Podíamos te preguntar por unha cousa así que tiñamos pensado, preguntar por Samuel. Queríamos tamén preguntarse cando volvía a tira a última páxina da Voz, que debería ser o seu lugar. Sí. Supoño que será unha cousa de verán. Sí, foi unha cousa de verán. Volverán, non? Sí. Habría que preguntarche sobre o momento da literatura galega, que non falamos nada. Non falamos da literatura do Consello. Do Consello da Cultura Galega, dos proxectos, da súa obra, que tampouco falamos nada. Pero antes de marchar, sí que preguntar brevemente tamén. Tú eres unha persoa, incluso outro día nunha entrevista na Voz de Galicia, facías fincapé en optimista. Gustache o optimismo. Sí, tendo a ver as cousas así positivamente, non? Eso, ver as cousas positivas. Sin embargo, cando falas da lingua, do futuro da lingua, eres pesimista. Sí, un pouco pesimista. Fálanos un poquinho o que poidas deso no tempo que nos queda, e tamén daquela proposta de hai 2 anos ou algo así, de chegar a un diálogo nas normativas. Pois mira, é dicir, respecto do futuro da lingua, claro, é dicir, hai un feito real, que cada vez os pais que falan na casa en castelán entre eles, os que lle falan, é dicir, os que cambian de idioma para falarlle galego aos nenos é insignificante, un 0 tal ou un 2% no mellor dos casos. En cambio, os pais que falan entre eles en galego, que se pasan na educación aos fillos en castelán, son moitísimos máis. Entón, se tú non consigues invertir esta tendencia, bueno, pois inevitablemente acabará habendo máis castelán parlantes que galego parlantes. Como se pode invertir esta tendencia? É que aí está o problema, é moi difícil de saber, é dicir, porque, claro, moitas veces xente que dice, bueno, con un goberno nacionalista, non, eso non é certo, é dicir, non é certo porque en Irlanda con un goberno nacionalista o inglés é unha lingua infinitamente máis extendida que son problemas moi difíciles de resolver. Son difíciles, pero eu aí sí que son optimista, non? Sí. Non sei se é cando menos pola vontade, ao mellor despois xa, si reflexiones a cousa dices, bueno, pero ese optimismo de que é posible seguir mantendo a vida, o idioma vivo. Bueno, idioma vivo si, eu non creo que desapareza, estou convencido, non? É dicir, de que, pero que, claro, eu probablemente vos tamén vivistedes nunha Galicia onde a lingua, onde o galego era mayoritario. Probablemente, pois, os nosos fillos van vivir nunha Galicia onde o galego é minoritario. Non que desapareza, minoritario. Logo ten unha ventaxa, que ao ser tan próximo ao castelán, a xente tampouco ten moitas dificultades para mantelo en certas situacións, pois na vida política, ou adaptarse ao interlocutor, se lle falas en galego que che contaste en galego, non? En ese sentido temos esa ventaxa. Ahora, eu, se non hai, bueno, unha especie de milagre que non se ve, non? O galego tenderá a ser unha lingua minoritaria dentro de Galicia, lamentablemente, non? Bueno, me parece que vamos a ter que rematar. Quedan todas as preguntas que Carlos tiña aí preparadas, que Lino tiña preparadas, e sobre todo quedan moitas respostas, porque ao final as preguntas casi non teñen ninguna importancia. Solo recordar que, bueno, agradecer de maneira entusiasta a Carlos que está aquí con nos hoxe, recordarlle a todos que a semana que ven o programa será o luns de 10 a 11 tamén. Gracias. Moitas gracias. Vos